O Centro Tecnolóxico Galego de Acuicultura traballa co CIMA nun proxecto centrado na cría de salmonete. Estánse a dar os primeiros pasos e hai xa datos positivos, aínda que queda moito traballo por diante. Esta mañá, a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, visitou o Centro Tecnolóxico Galego de Acuicultura, situado en Couso, en Ribeira. Ali coñeceu de primeira man como avanzan os proxectos de investigación que se están a desenvolver. Un dos máis ambiciosos que se realiza é sobre a cría de salmonete en piscifactorías, cuxo obxectivo é estudar a viabilidade do cultivo do salmonete de roca en condicións de granxa, dunha granxa como que temos aquí no Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura. Son granxas pois adaptadas para o cultivo de rodaballo ou de linguado como que se cultiva en Galicia e estamos buscando novas especies para aumentar a diversidade de cultivos de peixes en Galicia. Este proxecto ten un período de investigación do 2024 ao 2027 e polo momento estánse a dar os primeiros pasos, iniciativa na que colabora o CIMA e está liderada por Bernardo Fernández. Este ano, que foi o primeiro ano do proxecto, conseguimos capturar peixes e traelos vivos ás granxas. Un proxecto moi ambicioso, son proxectos nos que realmente estamos a establecer as bases e realmente viable ao cultivo do salmonete, e que é un peixe domesticable. Este ano que vimos é que é posible esa adaptación a un cultivo e que conseguimos tamén desarrollar uns primeiros alimentos partindo de fariñas tanto de peixe como vexetais. Falta moito por optimizar. Tamén se conseguiu obter postas dos primeiros exemplares capturados, pero non foron viables ao non ter moita calidade. Non sobreviviron porque estamos dicindo as primeiras postas, non sabemos aínda como alimentalos. Este ano o que fixemos, unha das cousas que fixo Bernardo no CIMA é a ver o tamaño de apertura de boca que nos vai permitir determinar a que idade temos que darlle o alimento vivo que requiren. Isto xa para o ano que ven vai mellorar moito os resultados que de cara á supervivencia das larvas. A máis estamos a colaborar con outros centros de investigación como o Instituto de Investigacións Mariñas de Vigo, que nos vai suplir este alimento vivo duns copépodos de un tamaño axeitado a estas especies. Polo momento recadouse moita información, pero aínda é cedo para saber se é viable ou non a cría de salmonete en granxas. Están empezando a verse os primeiros resultados positivos. Conseguimos engordar os peixes en condicións de cultivo de granxa. Se eso é un aliciente, pero aínda falta para poder validar que realmente é un cultivo viable. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro destacou a importancia de apostar pola investigación para impulsar a acuicultura e contar con máis alternativas. É preciso ter a innovación, ter a investigación. A Consellería do Mar está a desenvolver e a apostar fortemente pola investigación como futuro do noso sector marítimo pesqueiro e da cadea mar industria. Froito desa aposta pola investigación, dende o CIMA estánse a desenvolver múltiples accións de investigación, entre elas o proxecto que se está desenvolvendo aquí gracias a un convenio de colaboración co CEDGA, co Centro Tecnolóxico de Acuicultura, do Clúster de Acuicultura de Galicia, un dos clústeres de excelencia. Temos grandes investigadores na nosa terra e é un proxecto que o que pretende, como ben comentaron xa antes aquí os investigadores do CEDGA, é diversificar a piscicultura mariña mediante o cultivo de salmonete de rocha. Unha especie difícil de adaptar ás condicións de domesticación e no que está a ver avances. O Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura conta con numerosos proxectos en carteira, investigacións coas que se agarda avanzar neste eido a nivel galego, nacional e tamén portugués. Nos non traballamos só en rodaballo nin en linguado, senón que nós agora estamos traballando en dourada, no róbalo, na seriola o pez limón, que o futuro creo que vai ser a próxima especie que vai despegar en todo o mundo en particular, pero en España en particular,
para suplir a industria alimentaria de calidade de peixe en abundancia, que é o que se necesita. Tamén traballamos coa corvina, non é moi coñecida, pero está en todos os supermercados. Estamos traballando arreo coa truta, a troita nosa, a troita galega. E tamén agardan incorporar nesta lista de especies o salmón.